o Deportivo Errani, o que tenta proteger el balón na banda, ainda que recibiu un empurrón a falta do xogador vallisoletano. O xuiz de liña en principio non sinalaba nada. Miljus era autor de esta acción. Velaí, patada prácticamente no nocello do brasileiro, clarísima entrada que puido mancar o xogador deportivista, que agora parece recuperado. E agora vemos como Ramón entrou aí a Miljus, un dos yugoslavos do Valladolid, que se queixa da entrada do lateral deportivista, o lateral as veces, outra vez centrocampista, totalmente. Velaí, unha entrada realmente dura, perigosa, pero Soriano Ladrén non indicou máis que a falta pertinente e non amosou cartón. Imos ver se pode pasar, en efecto conseguiu pasar en profundidade. Pode haber xogada do Deportivo, pode haber xogada de perigo, pero hai falta. Xa están sendo moitas faltas, agora foi sobre Fil, que quedou tirado no chan. O Calle pode decir a vostedes como se está desenrolando este partido. Foi Gonzalo, o home Belaí, que lle meteu o brazo na cara a Gil, e que o derrubou e realmente puido mancalo. Atención a ese lanzamento sobre Hidalgo, nesa banda dereita, houbo entrada ao bulto prácticamente. Codazo de Fernando Hierro, xogador que meteu, como veremos na repetición, o cóbado na faciana de Chuchi Hidalgo. E lanzamento e falta a prol do Deportivo, levamos xa 13 minutos e medio. Ao medio do campo, loitan aí os xogadores do Deportivo, conseguiron facerse coa pelota. E xa vemos que patada, que patada recibiu Ramón, e agora que entrada Fran. E a verdade é que o Valladolid está a xogar moi duro nestes compases iniciais de partido. E parece que, ademais, que quedou mancado duramente Ramón, porque a entrada foi de pánico. Sería interesante verla repetida, se realmente é posible, porque parece que Ramón non se vai recuperar desa dura entrada recibida, pensamos que por Miljus. A verdade é que non foi a única. Vexan vostedes a brecha aberta na perna do xogador, un pouquinho de sangue. Desexaríamos que solamente fose superficial e que non afetase a tibia ou peroné. Velaí, de novo a repetición, a entrada durísima de Patri. E a xeño que se está botando as mans á cabeza despois de que o doutor Barbeito me sinalara que ten que producirse un cambio. Parece ser que a lesión de Ramón é bastante grave. Polo que estamos a ver nas imaxes, a entrada foi absolutamente criminal. Hai que calificala porque foi esquecendo o balón Patri a pola perna do xogador, pero Soriano Ladrén, que está asubiando as faltas, non está a mozar cartón. Realmente agora tiña unha excelente oportunidade. Están pedindo unha padiola, unha angarela, para levar o xogador cara a banda, a Ramón, que non pode valerse por si mesmo para sair fora do terreo de xogo. Por lo tanto, minuto 16 do primeiro tempo, primeiro troco que se vai producir seguramente no Deportivo. E que pode salir no seu sitio, Benito? De momento está Fontana sacando o chándal, a parte baixo do chándal tamén saiu José Ramón, pero non, parece ser que vai ser Fontana o que sustitúa a Ramón. Vamos a preguntarlle o doutor Barbeito, cal é a lesión de Ramón. Doutor, cal é a lesión de Ramón? Bueno, tiene unha herida moi grande en unha pierna, está todo desgarrado, e vamos a ver se non tiene unha fractura peroné, a ver. Velaí, estamos a ver a perna deste home, de Ramón. Non hai nada máis que dicir. Falan as palabras, Ramón, como te toca? Por si soas, falan as, perdón, as imaxes por si soas. E Benito, adiante. Unha tibia. Eu estou aquí un desgarro de la piel e agora creo que me van a hacer uns cantos puntos. De momento non hai rotura de oso, non? Non, espero que non. Non hai un dolor, pero espero que non hai oso. Estás aguantando ben, a pesar da tua lesión este de Valladolid. Bueno, sí, estoy aguantando bien. Ahora lo importante es que saquemos el partido adelante. Gracias, Ramón, y suerte. Pues una vez escuchadas esas palabras de Ramón, vieron ustedes realmente, las imágenes son sobrecogedoras. Loitando por ese balón, acosando desde el primero hasta el último momento. Gil fue el autor de esa falta. Miljus, non sabemos de que se queixa, ainda que obviamente houve falta, quizás non era merecedor de cartón. Sí, podía ser, pero cando Soriano Ladrén non amosou cartón, non transaccións, tampouco debe amosalo neste. Arsenio, que ten que estar preocupado, mandando balón, alonxando balón da súa área, nun ataque do Deportivo que insiste. Recibiu unha patada agora Fran de Minguela, un home que é normalmente deportivo, obviamente
pensamos que foi un lance do xogo nesta ocasión, sí, pero a falta existiu, o xogo perigoso tamén. É un home como Fran, imprescindible nos esquemas do Deportivo, recibiu esa patada prácticamente na cara, logo de que Belaí erguese a perna tipo Kung Fu, o capitán do Valladolid, que foi rápidamente a disculparse, a interesarse polo contrario, pero o mal, o daño xa estaba feito, claro. Ainda está o xogador deportivista tirado no retángulo de xogo, 32 minutos da primeira metade no marcador. Do novo Zorrilla non se moveu de momento, o que quere decir que aquel gol, ese gol que leva o Deportivo a súa favor, segue sendo moi importante. Fran, que xa se levanta. Un home importantísimo no esquema do Deportivo, tanto na creación de xogo ofensivo como mesmo nas axudas. Aí está o recén incorporado Fonseca. Atención, porque Fran leva a pelota. Tivo que para o xogo, vai facer xogada personal, conseguiu uno, sigue Fran. Que entrada. Que criminal entrada. Esto, atención, porque se é de tarxeta, de cartón vermello directo. Non vai ser Soriano Ladrén tan... Pero hai que ver o que se chama entrar a matar, porque eso foi o que fixo o xogador Fernando Hierro do Valladolid. Cartón amarelo para Fernando Hierro, que puido mancar gravemente o novo xogador deportivista Fran. A verdade é que un árbitro non pode consentir que se esqueza o balón, que se vaya directamente ao corpo do xogador coa perna. Supoñemos que que pode supoñer unha entrada destas, unha viaxe directamente ao hospital por parte do xogador deportivista. Ademais, Soriano, que quere que saquen o xogador fora, parece que non lle pareceu perigosa entrada. Realmente, Soriano está, insistimos, a fallar nos momentos importantes do partido. Parece non moi ben que vixile as pérdidas de tempo, que é lógico que o Deportivo as aproveita ao máximo. Aí teñen outra toma desa entrada terrorífica de Hierro a Fran, a pique de perder diante de Fran. Sin embargo, sigo Valladolid, coa pelota. Agora sí, Fran roubou en colaboración con Antonio. Caiu Antonio. Falta, prol do Deportivo. 46 minutos e medio.